As obras que se están a executar na contorna do río Breiro teñen por obxecto a sustitución dun colector de fibrocemento que discorría en paralelo ao río, co que as fugas afectaban directamente ao medio ambiente e á produción marisqueira. O que se intenta é cambiar un colector de amianto, de fibrocemento, totalmente prohibido e contaminante, donde había fugas, que iba polo curso do río Breiro. Polo tanto, calquera rotura ou calquer desperfecto iba directamente ao río, polo tanto, iba ás zonas marisqueiras, e cambialo un colector de 40 milímetros por outro fora do río, como ten que ser, de 80 centímetros de diámetro, non? O cual máis que parece que doblamos, pero triplicamos a capacidade, porque estamos falando dun cilindro. Entonces, o que entende de volumen sabemos o que estamos falando, e entonces estamos actualizando toda esa rede. A actualización da rede suporá unha importante mellora non só a nivel medioambiental, senón tamén turístico, posto que se creará en pleno casco urbano un área de lecer. Está prevista a súa conexión coa zona de Barraña, co que os boirenses disfrutarán dun paseo de máis de 6 km de longo. Facemos un estanque de recollida de pluviales para que reciban un mínimo tratamento por o que chaman os rayos ultravioleta do sol, non?, que é un procedimiento natural. Dispondremos evidentemente dunha zona de esparcimento no núcleo de Boiro urbana moi importante, que despois, se o conectamos co paseo de Barraña, que son casi 3 km, co que as obras que estamos facendo no estuario do río Coruño, calquera persona podrá disfrutar, pois por ocio, por salud, pois dos máis maravillosos paraxes naturales en casi un radio de 270 grados. Por lo tanto, é unha obra que ven a completar unha trama urbana de humanización. Os traballos avanzan a bo ritmo. Está previsto que nas próximas semanas comecen a acometerse as conexións das rúas ao colector. Por último, quedará resolver a mellor solución técnica para a balsa de retención da ponte, que permitirá evitar os vertidos nos casos en que as fortes chuvias poidan provocar inundacións.